Bo día a todos e a todas. Esta semana imos traballar tres conceptos moi simples que xa vimos nas nosas aulas, que é saber o que son as palabras patrimoniais, as palabras semicultas e as palabras cultas. Ademais, veredes como isto está relacionado co que vimos anteriormente sobre as familias léxicas. Para falar das palabras patrimoniais semicultas e cultas, imos facer unha moi breve introdución sobre a historia da lingua. Por qué? Porque a tipoloxía das palabras como patrimoniais, semicultas ou cultas está directamente relacionada coa procedencia da lingua, coa súa orixe. Lembrade que o galego dicíamos que é unha lingua románica. Unha lingua románica porque ven do latín. Os romanos conquistaron o territorio do noroeste peninsular, o que chamarían Galaequia, que era unha provincia romana, no século I antes da nosa era. Con eles trouxeron o latín a esta provincia do imperio. Este latín, que falaban os romanos, comezou a convivir coas linguas que aquí se falaban antes da súa chegada. Antes, neste territorio, e como sabedes moi ben vos, que vivides mesmo ao pé do castro de Santa Trega, antes aquí falábanse o que chamamos linguas prerromanas, que é como coñecemos as linguas que falaban os celtas, que eran o pobo que habitaba as nosas terras antes da chegada dos romanos. Coa desaparición do Imperio Romano no século VI, é dicir, os romanos trouxeron o latín, este foi substituindo as linguas prerromanas, e 7 séculos despois, do século I antes de Cristo ao século VI, 7 séculos despois, pois desaparece o Imperio Romano. Ao desaparecer o Imperio Romano hai menos contacto entre todas as provincias do Imperio e nelas comeza a deformarse o latín, a xente do Imperio relacionábase menos entre sí, as comunidades pequenas eran máis pechadas e o latín comeza a deformarse. Con esta evolución, con esta deformación do latín falado, é como aparecen as linguas románicas ou romances, que son as que veñen do latín, da lingua dos romanos. E así foron aparecendo, como digo, as diferentes linguas románicas, que son distintas porque os povos que as falaban eran distintos tamén. Anteriormente, en cada unha das provincias viviran diferentes povos que tamén as linguas anteriores afectan a como se deforma o latín. E temos linguas romances neste momento, como poden ser o galego-portugués, o castelán, o catalán, o francés, o italiano. E por que na Galaequia romana aparece unha lingua románica orixinal a que se chama galego-portugués, que se iría estendendo ao sur en dirección ao que hoxe en día é Portugal? Por que? Pois aparece esta lingua, por un lado, porque aquí había unhas linguas prerromanas específicas, que eran as linguas celtas, que foron afectando a como os habitantes da Galaequia romana falaban o latín, e porque aquí, ademais, despois chegaron determinados povos particulares, algúns deles que non estuveron noutras zonas da península, e que nos deixaron tamén as súas palabras e que afectaron a maneira en que o galego-portugués, que evolucionara a partir do latín, iba transformándose como lingua. De que povos estamos falando? Pois primeiro, dunha tribo xermánica que baixou invadindo diferentes territorios desde o centro de Europa á Península Ibérica para vir a acabar vivindo aquí no noroeste da Península Ibérica, que era a dos suevos. Lembrade aquilo que falamos na clase de que os suevos foron os primeiros que na Galaequia romana crearon o reino suevo da Galaequia, que foi o primeiro reino cristián de toda Europa e ademais foron os primeiros que acuñaron a súa propia moeda con un pacto co Imperio Romano, ou co Imperio Romano que xa estaba desaparecendo. Entón, os suevos, no territorio galego, crearon o primeiro reino cristián medieval de Europa. E esta tribo xermánica pois deixounos moitas palabras que coñecemos como xermánicas. E máis tarde chegarían os árabes, que entraron no 711 por toda a Península Ibérica, aquí chegaron bastante máis tarde, e como estábamos tan arriba, viñamos do reino suevo realmente pois bastante protexidos, aquí os árabes tiveron moita menos incidencia que noutras partes da península, como por exemplo no que era a provincia que se chamaba Bética,
dos romanos, o que hoxe en día é Andalucía, ao que os árabes chamaron Al-Ándalus, onde houbo califatos, reinos árabes durante varios séculos. Entón, o galego-portugués, como sabemos, é unha lingua que provén do latín. As súas diferenzas con outras linguas románicas aparecen pola influencia das linguas que se falaban neste territorio antes da chegada dos romanos. Aquí ven unha palabra complicada, un poquinho complicada, que a elas lles chamaremos linguas de substrato. Isto está relacionado tamén coas capas da terra, sabedes que a parte do substrato é a de máis abaixo. E despois vieron as linguas que chegaron despois de que se acabara o Imperio Romano e que tamén afectaron a como se iría transformando o galego portugués, que serán linguas de superestrato, super por riba, superestrato, que serían as linguas xermánicas, a lingua dos suevos e o árabe. Fixadevos nunha cousa. Deixo-vos un link moi interesante dun vídeo dunhos minutiños nada máis sobre a presentación dunha exposición moi interesante, moi importante, a maior que houve en Europa sobre este pobo, sobre a presenza dos suevos en Galiza e en Europa en xeral, que se chama In Tempore Suevorum, no tempo dos suevos. Foi unha exposición que houve en Ourense, organizada pola Deputación, e xa digo, é un vídeo moi breve e que vos recomendo a todos e todas que lle dedes un vistaciño. E así chegamos ao centro da nosa lección de hoxe, as palabras patrimoniais, os cultismos e os semicultismos. Entón, chamaremos palabras patrimoniais aquelas que son parte do noso léxico desde a formación da lingua, desde a propia formación da lingua, é dicir, son palabras que eran palabras latinas e que os habitantes da Galaequia foron deformando hasta dar lugar ao galego portugués, é dicir, palabras que estaban no latín que falaba a xente na Galaequia e que se foron deformando para dar lugar ao galego portugués. Isto implica que evolucionan directamente desde o latín falado e que levan moitísimos séculos na nosa lingua, é dicir, desde o século VIII, desde o século VII, desde o século VI, desde o século V, é dicir, están sempre no latín falado e pouco a pouco iremos identificando no século VI, VII, VIII, IX como se deforman para dar lugar ao galego portugués. Por isto, son as que máis se diferencian do latín. Aínda que veñan directamente do latín, son as máis diferentes do latín. Por qué? Porque levan tanto tempo entre nós e usámolas tanto que se diferenciaron moito da palabra latina original. Son as máis usadas. Lembrade aquela analoxía que facíamos na clase coas rochas do mar. Se eu teño unha rocha que está ao pé do mar durante séculos, esta vai estar máis redondeada pola forza coa que baten contra elas ondas. Se eu, como por exemplo hai nalgúnha praia da Guarda, levo uns bloques de formigón cúbicos e levan ali 5, 6, 7, 10, 15, 20 anos, as rochas van batendo neles, pero aínda teñen aristas. Pois entón as palabras é igual. As que se incorporaron máis antigo á lingua, as que xa viñan do latín originario e se deformaron para dar lugar ao portugués, o galego-portugués, perdón, son aquelas que van ser máis distintas das latinas porque os falantes as foron empregando durante séculos e modificándoas. Despois, temos as palabras semicultas. As palabras semicultas son palabras que entran na lingua despois do século VIII, é dicir, despois da formación do galego-portugués, e sofren menos evolucións que as patrimoniais. Por qué? Porque foron palabras que se colleron do latín, ou do grego, en algún caso, pero fundamentalmente do latín, e que se colocaron na lingua despois do século VIII. E, ademais, é que pertencen habitualmente a ámbitos de uso restringido, é dicir, de menos uso que a lingua común, por exemplo, o ámbito da igrexa ou determinados ámbitos técnicos. Entón, como a xente que falaba ou a xente que empregaba estas palabras era un número máis reducido e entraron máis tarde, pois van estar menos erosionadas, menos deformadas e vanse parecer máis ás formas latinas. E, finalmente, temos as palabras cultas. As palabras cultas son palabras introducidas nos últimos séculos para determinados conceptos técnicos, para determinados conceptos eruditos e que puideron cambiar moi pouquiño da forma latina. Por qué? Porque se collen do latín original, se introducen ao mellor no século XVIII, ¿sí? O galego comezaba a aparecer
no século VIII, e 10 séculos despois, 1000 anos despois, introdúcense, como digo, estas palabras cultas. Entón, como teñen 1000 anos de vida dentro da lingua, están menos deformadas, menos evolucionadas. E, ademais, como son de uso culto, non son de uso diario, úsense menos e teñen menos espazos, menos falantes para que as transformen. Ímolo ver con 3 exemplos moi simples dos que xa falamos na clase. Tiñamos unha palabra latina que era pleno, ¿sí? Plenum. E esta palabra daba lugar a palabras das 3 tipoloxías, é dicir, daba lugar a unha palabra patrimonial, a unha palabra semiculta e a unha palabra culta. Entón, cal será a palabra patrimonial máis deformada, que leva máis tempo con nós, que é de uso máis común, que ven da palabra latina pleno? Pois será cheo, chea. O vaso está pleno, o vaso está cheo. Vedes que de PL se pasou a che, que o N caeu. Pleno, cheo. A palabra culta, a máis parecida, será pleno ou plena. Por exemplo, os deputados estaban reunidos nun pleno do Parlamento. Pleno significa unha reunión a que acuden todos. No fondo é unha reunión chea da xente que ali ten que estar. Pero, como vedes, non é do uso diario. É de uso máis restrito, máis reducido, máis especializado. Por iso tamén, ademais de que entrou máis tarde na lingua, está menos deformada. Cheo, empregámolo todos e todas case todos os días. Pero non todos e todas falamos todos os días dun pleno no Parlamento. En intermedia entre as dúas, teremos preamar, que ven de prea, chea, mar, chea, preamar. Entón, se vos fixades cheo, pleno, prea, parécese un pouquiño máis a diferencias un pouquiño máis de pleno. Entón é unha palabra, neste caso non da Igrexa, pero si dun uso técnico, que entrou na lingua despois do século VIII, pero non nestes últimos séculos. Entón, prea non está tan deformada como chea con respecto a pleno, pero, como vemos, si ten certas deformacións, porque leva séculos entre nós, ainda que o seu ámbito de uso tamén se xa reducido. Entón, recapitulamos do latín pleno, teremos cheo, chea, que é a forma máis patrimonial, por iso é unha palabra máis patrimonial, do noso patrimonio, máis de noso, máis antiga entre nós, e por iso está máis deformada. Pleno, cheo, chea. Prea de preamar está un pouquiño menos deformada, porque ainda ten ese P inicial, ainda que o L pasase a R. Preamar, que ven de pleno tamén. E finalmente temos pleno ou plena, que ven de pleno, que é a menos deformada de todas, porque un cultismo introduciuse na lingua nos últimos séculos e é dun uso erudito. Así que, así temos palabras patrimoniais, palabras semicultas e palabras cultas, as que máis tempo levan entre nós, as intermedias e as de recente incorporación, polo tanto, as máis deformadas a nivel medio e as menos deformadas sobre o latín, porque lembremos, as que son de recente incorporación, o que se colle a palabra original latina. Se tedes algunha dúbida, decidimo polo chat e respondereivos, pero espero que con isto vos quedase máis ou menos clariño ou, sobre todo, refrescado aquilo que xa traballamos nas aulas. E por aquí quedamos hoxe. Continuamos con ese noso hashtag tan importante. Eu fico na casa sempre que poidamos e agora que xa podemos comezar a sair un pouquiño, facémolo sempre con moita responsabilidade. Seguro que o facedes así. Teño ganas de vervos. Un abrazo grande. Chao.